¿Qué onda, guacho? ¿Viste? ¿Preparado para el laburo? Aquí estamos, gente guapa. Bueno, hoy en Descubriendo Oficios nos espera un día por lo menos colorido. ¿Por qué? ¿A quién no le gusta tener un jardín bonito en casa? Su zona bonita, su terraza bonita con plantas, o en su defecto, pues una planta del pasillo, lo que toque. Pero bueno, hoy vamos a ver cómo se elabora todo eso, cómo nacen, cómo se preparan, y nos vamos a meter en un viveiro aquí en Cuntis para disfrutar de la compañía de toda esta gente. Así que hoy toca descubrir los horticultores. ¡Andando que nos vamos! Listo. Bueno, pues vamos allá, chavales. A ver qué nos depara el día hoy. Hola, buenas. ¿Qué tal? Aquí estamos, laborando, non? Sí. Bueno, eu viña a ver se podía pasar unha xornada un poquinho con vos, porque a todo mundo lle interesa eso da horticultura, de onde veñen as plantas, os frutales e todo eso. Non hai problema ningún. Ningún? Poñerte outro traxe. Bueno, sí, no, eso, os tenis blancos para aquí non vale. Valen, ves, estamos. Bueno, pues entonces, cámbiome e veño de volta. Ya. Listo, ahora vamos. A cambiarse que toca. Menudo recibimiento que nos acaban de brindar. Aparte, vaya espectáculo de colores, de plantas, de flores. A verdad que se teño ganas de meterme en materia. Así que nada, pouco máis que contar. Vamos a cambiarnos de roupa e a furrular que toca. Bueno, listo. Vale. Eu preparado. Ahora, bueno, a todo esto non che preguntei ningún nombre. Mira, eu chamo Marisela. Marisela. Pues Tino, encantado. Como? Tino. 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 Vale. Ahora, Compañeira Soraya, Soraya, hola. a jefa. A jefa. ¡Ay! Vale. Vale. Sus órdenes, ¿eh? Andrea, Andrea. Ana allí. Hola, Ana. Junior. Junior, porque é o pequeno. No, Ah, é o nombre. máis alto que nós. O que pasa Ah, perfecto. Pois agora xa o que ti me dixas. A partir deste momento, a tus órdenes. que sabes podar? Podaxe alguna vez? No. De feito, meu abuelo mandoume podar unha vez e ao final E non lle fixetes caso. corteinas todo polo pé. Todas. Mira, a raíz sempre se corta a gruesa, que isto e isto. As Porque a máis fina gordas. é a que se deixa, Ajá. porque é que enraíza, porque as gordas realmente non enraízan, vale? Vale. Esta un pouquiño e listo. Entonces, aquí un pouquiño arriba para máis ou menos igualalas. Solo no que central. A veces tamén as do lado, pero para igualalas, máis ou menos. Vale. Vale? Vale. Perfecto, ten cuidado ca tixeira, Sí. que corta mellor os dedos que o árbol. Aí sí? Vale. No, pois os dedos eu quero leválos todos para a casa. Colla nova? Sí. Para que me corte mellor os dedos. No, De cales collo destes? das que están abertas, sí. Estes por aquí. Vai tirando, se ves que non che salen un pouco de pé, e curvas. Aí. Mételle un pé, Perfecto. Ti empezas por arriba, entonces. por arriba, por baixo, con un chixe mata. Estas, por ejemplo... No, pon así no chan. Dime. Está máis ou menos a tua altura, se non lle fai falta tocar, pero para nada. Ajá. Boa raíz e quito ya as gordas. O sea, estas, por ejemplo, non? Falalle, mira, Estas. así. E falalle esta raíz de aquí, e falalle, máis ou menos. Esto. Sí, así, contalle máis ou menos que tean isfaladas. Esto por aí e este Este igual. tamén. Depois as outras son blandiñas e non lle fai falta. Así. Sí, e ahora vai aquí, este corruncho para que ela lle poña a foto malo con pasaporte. Así, pon. Ah, porque levan pasaporte todos. Sí, hai que ter pasaporte, tens que ter todo documentado. Entonces, si son así máis baixos caminos, se lle toca arriba. Toca arriba para aquí. E aquí as raíces gruesas. Eso. Dios, vai loca a máquina esta, eh? Sí, hai que ter con dedo, Sí, no, cos dedos vamos ter conta. Máis que nada por aquela cousa que lle collen cariño ahora cos anos. Esta é da miña altura. Esta quitamos un cachiño, esta un cachiño. Así. E isto que árbol é? Un ciruelo. Un ciruelo. Así, pequeña, o así, así. A reina Claudia, non me digas que nunca cometes A este reina. ciruelo. A reina Claudia. A reina que é la pequeniña moi dulce. Ah, pues pode ser, pode ser. Sí, que é de toda a vida, Pode ser. É unha das máis ricas. Así, estas que son máis largas pero máis finas deixanse, non? Vale.
Que igual nos ve algún vegano e di que os estamos maltratando, ou vai ti saber. Unha vez pasounos unha cousa, unha prima argentina que veu aquí e preguntoulle miña sogra se lle gustaba para comer o conexo. E ela dixolle que sí. Este que é así máis alto, deixámolo. Pois preguntoulle se lle gustaba o conexo para comer e a outra dixolle que sí, que lle gustaba. E claro, miña sogra foi buscar a conexeira que tiña. E cando chegou ali dixo, pero lo vas a matar? Xa me pone pretenderás comelo vivo, non? Así en diagonal. Se viene el agua. Aquí sempre. Este de raíz penso que está ben, ou que? Entonces, así este cacho de aquí. Cando se aquí, te ese cacho e te quedes para matar. Ajá. Muy bien. E ali é donde... Ah, ali onde se prepara para... Ah. Depois métese de terra, métese de unha malla, para que lle aguante a terra, e así é cando de axuda a enraizar. Ajá. Esto limpiase un pouco, vai así. Estes horas xe abaixo, hasta aquí, máis ou menos, quitas. Ajá. Este podes deixar. Vaya, vaya. Estas que están así máis largas tamén... Si, esas tamén, cortallas e nivelalas todas. Estas por aquí abaixo. Sí, nivelalo sempre todo, para que non queden despois no cepillón moi desigualado, sabes? Se non colle a terra como ten que coller. Vale. Sí, vamos allá. Listo. Vale, E agora que hai que levar a xaula esta? sí, hai que levar esa xeuliña, sí. Vamos para arriba, sí. Xa vou yo. Quedan chiquis pasaportes, eh? Madre mía. Pois non podades raíces, Podamos raíces, metemos terra, bolsas. Ahora mismo estamos en cepillón porque hai moitísimo en bolsa. E non... Bueno, non fai falta meter máis en bolsa. Depois, conforme se vai acabando, vai xe metendo en bolsa. Sí. Pero bueno, vexo vos a todos con cara de felicidade, o chaio debe por gustar. Home, e para aguantar aquí tens que apuntar moito traballo, porque parece que non é matador, pero sempre a mesma cousa, é moi monótono e ao final acabate matando, eh? Ajá. Bueno, monótonos ao final casi todos os Gírame un oficios. pouco, Juni. Aí. Deixa mirar para este lado. Aí. E molos collendo, vamos poñendo aquí. Neste. Sí, porque esa é outra cousa, ese é o crispín, é a bense dunha maceira. Ese é... Vale, vale, É vale. a que lle chaman a pin lady. Pin lady. Pin lady. Madre mía. Buscar máis ou menos o xeito, e tes que ir... Pero bueno, é de sempre. É dicir, non é da hora, non é novedade. Aquí os vas encastillando así no medio, Sí. entonces. Vas, e vas os colontrando máis ou menos. Hai algún camiotelo que levantar para meter Sí. debaixo. Aí, Hai que buscar sempre a maneira. aí vai. Moito, bueno, Oh, ves como caen? eso me. Hai que nivelar moito a raíz para que non... Para que non pase eso. É aquilo, cuá. Parece que non é fanse complicados de colocar, Máis ou menos fácil, é. Se é en bolsa e non o das coloutrado, tens que andar a buscar o xeito. Aí, Van todos en fila. en fila é un de lado do outro. Claro, se non lle atopas o xeito do cepillón, bueno, caenche toditos. Aí está. E nos colocamos ese aí e xa está. Listo. Aí está. E E ahora agora xa o os carne va. para baixo para que sigan a encher. Que sigan cargando e... Eso mesmo. Sube, levanta. Aí, eso mesmo. Aí está. Parta, Pancho. Bueno, pues nada.
vai todo fume de carozo, No, ti ritmo tes que... Acumúlaseme aquí como se chamaba isto? O ciruela? A ciruela. Soraya. Soraya, joder, é verdad. E o do pasaporte eu teño que levar todos os frutales. Teño no que levar todos, cada un ca súa variedade e número de proveedor e todo. O sea que isto sale todo con nombre e apellido, DNI... Ten que levar o noso nombre, o noso apellido, o do proveedor noso, todo, todo. Madre mía. Se son estranxeiros... En primavera, verano é máis tipo planta, cara ao outoño xa é máis de difuntos. Todo moi monótono. Todo moi monótono. Unha vez que te acostumas é moi monótono. Xa sabes que che ven en cada momento, en cada época, en cada segundo aquí. E ti canto tempo levas con isto, traballando nesto? Vou o camiño de 6 anos. E antes? Antes como a... Antes de que traballabas? No ayuntamiento. No ayuntamiento? De limpieza, sí. Bueno, non estás mellor aquí. Pero bueno, aquí polo menos estás ca xente, falas, alá era ti sola. Claro. Entonces non... É distinto, moi distinto. Cada traballo é un mundo. Sí, eso é verdade, Cada traballo é un mundo. Hay que apretar, aquí hay que darle duro. Que che quede no centro, Hablo. que che quede no medio. Que me quede no medio. Sí. Aí. Aí, para que Yo che dea hago un tamén xeito. cepellón que mola un mogollón. Cando vexes que máis ou menos está arriba é cando lle das Sí. co mazo. Ahora mandamos aí presión para baixo. Eso mesmo. E ca misma tes que ir dándolle tamén á terra para baixo, botando terra. Aí. Un por aquí. Non tanto, que non acerque moito. Así, Vale. hacia a izquierda. Aí. Metes a rede, Vamos a ver. aí para arriba. Ponto con man. Para a izquierda. Aí. Aí está, Aí. xa tiras del porque xa é o último que che quedaba de rede. Anita, axudalle a botar rede. E agora vai che dicir a compañeira como se mete a malla. Vale. Calla a terra daí de abaixo. A ver, Esa é a cousa está me túa. molando moito, a verdade, Está me resultando moi entretenido. Sí, sí. Como? Me van a contratar? No amenaces, no amenaces. Ai, bueno, que nunca se sabe, Como os chorizos. Algo parecido. Paramos. Ponte para diante, tipo ao outro lado que xa xa, chiquita daí. Ponte para aí. Sí. A braja, que nós chamamos así, a braja sempre tens que coller e meter así por aquí. Faz Por- así. por fora. Sempre así. Ahora colles e ábrela. Joder, aquí sona mal, pero... Sí. Ábrela. Sí. E entecao. Teño que metela así. Así. Pero bueno, é máis fácil desde abaixo. Co brazo por baixo. Se mete o brazo por baixo, é mellor. Diste? Sí, pero se che dixen que hai que metela sempre por aí. Son Mira. E agora para baixo. E agora agárrala por aquí polos lados. Sí. E xa turras por ela para baixo. Aí, tío, non te preocupes. E agora, os dous á vez tendes que ir turrando para baixo. Os dous sabes. Sí, ala. Aí, sincronización. Eso mismo. Madre mía. Estou feito un profesional. Xa logo. Hai casi máis jodido meter a rede que meter o ciruelito ese. A rede ao final acaba cansando, Mira, Os brazos sí. acaban... A rede ainda é algo fluxa, pero cando é a outra... Aí está, chega. Baixo. Agora isto para baixo. E sigues como a favor. Está ben saber o traballo que costan as cousas, que está moi guai ter un jardín, pero de algún sitio sale cando hai que comprar para plantar. María, hai máis fotos escritas, fanme falta 5. Xe, a tú eu atas ti.
Vale, ahora van buscar que cítrico, papá. algo deso. Teño que repasarlle a raíz, porque senón, cando un o pousa, non Cuidado. asenta, tío. No, vai, Mira, ven por escribe aquí. máis. Sí, faltan ali aquelas 5, creo que son, ou algo así, e nada máis. Ves, todo isto que sobra. Pois está a eléctrica, se ves que non podes. Colle a outra que Vou queira. coller a eléctrica, Sí, pero tela- non porque tela non aí, poido. xa, tela aí. Esta? Sí, incendia. Está encendida? No. Es que encendela, sempre encendela. Nós aquí... Aí. Ahora. Ahora dalle un par de veces ao botón. Ahora. Ahora. Aí, así. Ahí está. E agora para o sitio nada máis. Listo. Esta Al sitio, papá. Ahora cortas hacia o lado, corta para baixo de todo. Corta, dalle, ó, sin medo. Aí. Pois xa a pala. Sí, aprovéitate. E cando máis ou menos tes así algo... Esto gustame menos. A mí Está estilugios producen un sarpullido, sabes? Ah, xa Bueno, gracias, non se extraña nada. Sí, xa puxen 5 cítricos. Os cachos a 9. 9 tamén. Vale. Ahora colles aquí a paliña. Era aí esa parte. E cargando para arriba. Ai, que forro de traballo levo hoxe. Ai. Hoxe dous oficios en un. Horticultor e palista. Ai. Esto no me gusta. Esto no me gusta. No, Non me xa grabes. chega, non fai Cámara falta malo, que verme todo colorado, no, es muy mal, Venga. Pam, pam, para, pam, pam, pam. Perdóname, perdóname, perdóname. Unas cosas en Río Abaixo. As bonitas esas de Río Abaixo. Son as de Luisa Un pouco para... Non, está para diante xa. Adiante. Ah, vai solo. Sí, o maquinillo este vai ben, este non é... Bueno. Esta pasa, vente para a casa deste Ese lado. artilugio soname a min. Sí, pois, ala, Este acordo meu delo. a ramallada para arriba do tratorillo. Canto tempo facíamos que non coincidíamos Espera, eu máis déxame tía. salir de aquí, que se leva Madre a mía. Oh, esto sí que... Este artilugio sí que non... Así por riba. Me cago na madre. Pouco a pouco, home, non te mates. Ti dá pouco. Xa reventei. Olá, veña. Eu digo como ayuda. Que orgulloso estaría miña sogra de mí se me ve con esto. Estamos un pouquinho bajas, non tiñamos ganas de andar a apañar tanto. Claro, ben que a terra pesa... E a terra ainda se recicla, logo. Esa terra, sí. Neste tema, sí. Ah, está no Sí, piscina, xa. neste tema. Leva raíces... No. Vale.
apartas así un pouquinho frutal a hora que estás ali un pouco recollido, e para a esquina. Aí mesmo, aí, sin problema, aí. Para baixo non pasa. Viño. Se non sempre queda a máquina de baixo toda chea de terra e eso non se pode. Xa te mato, Anita. Quítasille o máis gordo e o resto dá igual. Vale. Pois bueno, o rapaz moi ben, moi traballador, ao 100, vamos, dalle perfectamente, rápido. Eu, se quixeran contratalo ás compañeras, non había problema, olles. E aparte que me quitou moito traballo de enriba, olles. Eu contenta, non sabes ti ben. Genial. O que dicía a miña compañeira, non fuches nada torpe. A primeira, che quedou todo. A jaia, bueno, podíalle dar un pouquiño millor. Así por riba. Me cago na madre. Pouco a pouco, home, non te mates. Ti dá pouco. Xa reventei. A pala, olles, eu por min teño que ir traballando na pala todo o tempo, Hoxe dous oficios en un. Horticultor e palista. Xa se bota en falta, porque eso ahora non se ve. Perdóname, perdóname, perdóname. Caras largas sí, pero eso de cantar e silbar, no. Maravilla. Bueno, listo. Xornada liquidada. A verdad que salgo cunha sonrisa de orella a orella e digo en serio, foi unha experiencia increíble, tío. Atoparse con xente así é unha pasada, porque un equipo de traballo faino todo. Cando topas con xente ben e xente que está disfrutando do que fai, a verdade é que se transmite para todos lados. Así que nada, vémonos no próximo Descubrindo Oficios e a ver que xornada nos toca para a próxima. Bicazos!